A gran festa do audiovisual galego cumpre 20 anos. E botando a mirada atrás, despois de ter vivido tanto, pensas, como é este mundiño? Cheo de profesións moi diversas, con linguaxes diferentes. Guionistas, eléctricos, realizadores, atrecistas, iluminadores, actrices e actores, sonidistas, cámaras... Uns preocupados polo fío condutor da historia, outros dos lúmenes dos focos, algúns falando de pértigas e inalámbricos, moitos atentos á cor das paredes e ás baldosas de cada localización. Non é raro que o público nos vexa como unha fauna. Teñen razón. Pero de repente, toda esa fauna xúntase para facer algo común. E entón, xurden cousas maravillosas. Premios Mestre Mateo. Vai a fauna. Vai a 20 anos. Canto talento.